cuestionado a borde do cese, e xa ven, saindo do pozo nun día ademais con moitísima agua. Xusto nos minutos previos ao partido, o Deportivo conseguía finalmente o triunfo por 3-0. Iso sí, sufriu na primeira metade porque o Málaga tivo algunha oportunidade clara e foi clave a actuación de Aranzubía. Nesta intervención, por exemplo, evitou que o equipo andaluz se adiantara no marcador. Un Málaga que, xa dicimos que creou algúns problemas ao Deportivo neste primeiro tempo, pero o conxunto coruñés tirou da estrategia para facerse un triunfo importantísimo. Rubén Pérez sacando córner nesta xornada non estaba Saúl, así que xogadas a balón parado para Rubén Pérez. O árbitro Álvarez Izquierdo indicaba penalti nesta acción sobre Lopo. Que rendimento dos centrais en ataque no Deportivo. Os mellores dianteiros. O penalti semella existir, o lanzamento de Adrián, pero tomen nota, de momento, minuto 21, Lopo decisivo na acción. Sandro Silva é o que comete a falta e Adrián o que inauguraba o marcador de Riazor. O Deportivo Ollo é o terceiro mellor equipo de novembro, despois do Real Madrid e do Barça. 10 puntos de 12, en 4 xornadas. E só apañou un gol, o que sufriu en Valencia, no campo do Levante. Esta xogada tamén levou a inquedanza a portería deportivista, pero aí estaba Aranzubía para taponar ese remate de Cris, un dos centrais do Málaga, tamén incorporado ao ataque. Primeira derrota, por certo, de Pellegrini como adestrador do Málaga. En este outro lanzamento desde o Curruncho, o remate de Coloto. Máximo goleador do Deportivo. Leva 2 goles, está empatado con Guardado e con Adrián. Pero aí estaba Coloto para rematar dese xeito o 2-0. Que as bases son as mesmas que de anos pasados, a estrategia, moitísimos goles de estrategia, e non encaixar tantos. A verdade parece simple, pero logo hai que facelo, non? Hai que dicir que parecía increíble que ao descanso deste partido se chegara con 2-0, porque o Málaga tivo esas opcións, non as aproveitou, e o Deportivo, pois, ao máximo, aproveitando esas accións a balón parado, conseguía... Se cumpre o guión. Lotina quería estar moi forte nesta fase de partidos contra rivais que poderían ser directos nesta liga. E que son moi importantes. Por certo, atuou de titular Dioni, non puido marcar, deixou o seu sitio a Pablo Álvarez na segunda metade, un Pablo Álvarez que sería protagonista na acción do último gol do partido. Hai que dicir que o Deportivo, despois deste triunfo, gaña moitísimos postos na táboa. Xe 12º, ten 14 puntos. Deixa o descenso a 4 puntos de distancia. Co que eso, ademais, é de importante para a tranquilidade para afrontar os vindeiros compromisos, por exemplo, da vindeira semana no Sardinero, ante o Racing de Santander. Que tamén está moi tocado, outro partido importantísimo para o Deportivo, claro. Veremos que pasa tamén no Racing de Santander esta semana, co adestrador, a ver en que condicións chega o equipo cántabro a ese encontro co Deportivo. Saque de porta, toca Adrián de cabeza, mira que ben o falla aí. Pablo Álvarez é espectacular para marcar. Que xogadón. Que gran xogada. Podemos dicir que outra xogada de estrategia. Lanzamento de porta de Aranzubía, prolongación de Adrián, é a xogada máis bella do mundo. O balón non pasa polo medio campo para nada. O que sí, a finalización de Pablo Álvarez, a verdade é que é espectacular. Sí, é de clase. Aí os aficionados pedían ata en 3 ocasións tirar aí unha vez, aí outra e outra. Agardou moitísimo Pablo Álvarez para disparar. Pero moi bo caneo de Pablo Álvarez. Un home que pouco a pouco vai entrando aí, ten minutos tamén no equipo de Lotina, un Deportivo que segue con moitísimas baixas, xornada tras xornada, pero saindo dese pozo no que se metía despois dos primeiros partidos desta liga. O Málaga durante o segundo tempo apenas tivo oportunidades, non inquedou a un Deportivo que, xa dicimos, sube postos na clasificación, gaña tranquilidade e, ademais, con Aranzubía outra vez en forma na portería do Deportivo, co que iso ten de importancia tamén para ese trío de centrais, Lopo, Coloto e Aitami. Esa foi a última oportunidade de Málaga no partido. Álvarez Izquierdo indicaba ao final gran triunfo moi importante do Deportivo. Hace un mes parecía